O presidente da Deputación visitou este martes a sede da Asociación de Colaboración e Promoción do Xordo en Lugo, onde mantivo un encontro con usuarios e usuarias desta organización. José Tomé puxo en valor o traballo que realiza a Copros desde hai 50 anos na defensa dos intereses das persoas que padecen discapacidade auditiva, sensibilizando a sociedade, dixo, sobre a realidade da xordeira e promovendo a necesidade de realizar un diagnóstico precoz e atención desde idades temperás. O mandatario provincial aproveitou esta visita para asinar ca presidenta da Asociación María Isabel Pazos un convenio entre ambas entidades, polo que a Deputación achega 12.000 euros para apoiar unha iniciativa dirixida a persoas maiores con perda auditiva. Tomé Roca sinalou que prestar apoio a este colectivo, ademais de mellorar a súa saúde e benestar, favorece a súa autonomía, reforza as súas relacións sociais e evita situacións de illamento. En concreto, grazas a esta colaboración, a asociación pode ofrecer atención individualizada a 12 persoas de Lugo, Foz, Burela, Monterroso, Viveiro e Barreiros. Ademais, de forma indirecta, consegue chegar a preto de 150 persoas. A Copros, fundada en 1976, desenvolve a súa actividade a nivel autonómico e, ademais de Lugo, conta con sedes na Coruña e Pontevedra.